técnica é neutra. Os técnicos non sempre son neutros. Pero cando os técnicos teñen corazón, a técnica fai maravillas. As novas tecnoloxías están permitindo almacenar a gramática, o léxico e a fraseoloxía de linguas en perigo, como a lingua inupiat en Alaska, que aínda falan con fluidez 1.500 persoas que esperan tempos mellores. O recoñecemento e a síntese de voz estáse aplicando tamén ao mirandés, variante portuguesa do asturleonés que en Portugal é cooficial. As linguas nativas seguen rebulindo por todo o mundo. No Salvador naceron os berces náhuatl, garderías e escolas nas que 3.500 nenos reciben clase en náhuatl. Os profesores son persoas as que as súas nais acariciaran en náhuatl. No Canadá, falantes nativos únense á Universidade de Calgary para desenvolver un programa que salve a lingua sutina. E no Brasil, as linguas guaraní kaiowás e terenas van ter tamén o apoio da Universidade da Grande Dourados e da Organización Internacional do Traballo. Angola vai consolidar neste ano o ensino de 7 linguas nativas: Umbundu, Kimbundu, Kikongo, Kwanyama, Yaneka, Chokwe e Nganguela. Os recursos naturais dun territorio provocan que diferentes estados ocupen o territorio dunha mesma lingua nativa. E así, o petróleo é parte da razón de que os kurdos estean repartidos entre Irán, Irak, Siria, Armenia, Azerbaiyán e Turquía. Precisamente en Turquía, os estudantes kurdos exixían ensino na lingua materna. O aimará fálase en Chile, Perú, Bolivia e Argentina. Por fin, os 3 primeiros estados puxeron en marcha un programa internacional para salvar e normalizar o aimará. Paraguai aprobou a súa lei de linguas e creou a Academia da Lingua Guaraní para que redate as normas gramaticais e ortográficas. No País Vasco medra o que chaman mincha práctica. Persoas que queren soltarse a falar en vasco reúnense en grupos de 5 nos que hai unha persoa co fala de toda a vida e que goza en transmitilo aos outros dunha maneira lúdica. Das case 3.000 persoas que participan, o perfil maioritario é o dunha muller de 42 anos e con titulación universitaria. En Francia algo se move tamén. Aínda que se acaba de rexeitar unha proposta de declarar Patrimonio de Francia as 9 linguas rexionais vivas, a proposta ten cada ano máis defensores. En este 2011, a lingua corsa representará a toda Francia no Festival de Eurovisión. E o 18 de xaneiro de 2011, o galego usouse por primeira vez no pleno do Senado. Aínda cunhas palabras en galego xa as pronunciaran as Cortes Españolas, Filgueira Valverde cando alí defendeu o ensino en galego o 17 de abril de 1970. Son as cancións que se cantan no Nadal. Anxoliñas. Ves como sabes? Hai linguas que teñen menos de 100 falantes e algunhas menos de 10. Cando unha lingua destas perde o seu último falante é como se a unha orquesta lle quitasen un instrumento ou se a un piano lle quitasen unha corda. Xa nunca soará igual. Faltan matices na expresión humana e, sobre todo, alguén pasou por riba dos dereitos naturais de alguén. Unha persoa que se ve forzada a abandonar a lingua dos seus pais é un botín de guerra, dunha guerra que outros gañaron. Pero miren, as derrotas lingüísticas nunca son definitivas. O hebreo estivo morto moitos séculos e hoxe é unha lingua perfectamente viva. Por qué? Porque sempre lles quedou por baixo da cinza o remol da conciencia de que sabían que eran un pobo. Por iso, as noticias lingüísticas que hoxe lles contamos teñen moita importancia. O feito incluso banal de que este ano, no Festival de Eurovisión, Francia vai a estar representada pola lingua corsa demostra que nos pequenos tamén hai vida e, polo tanto, tamén hai futuro. Agur.